Vamos a dar comezo ao pleno ordinario. Matías. Matías. O teu sitio sabes que non é, estás notificado. Se faz favor. Isto está grabando ou graban ustedes cando queren? Da outra vez, isto non se grabou. A veces sí, a veces grábase, a veces non se grava. Como vai o tema? Mira, vamos a ver. Ustedes ahora mándanme sentar ali. Eu para aquel sitio non vou a ir. Ustedes, que é ben sabido por todos na Arousa, que non se entenden. Vamos a esperar un pouco, está entrando xente. Sigue. Sigue, Matías. Me está entrando xente, está se sentando Matías, xente. sigue. Habrá que esperar a que se sente ou non, ou que? Está xente entrando, cando se senten, sigo. Queres seguir ou teño que dar un aviso? Vamos a ver. Volvo a repetir, volvo a empezar. Ustedes, que é ben sabido por toda a Arousa que non se entenden, de feito os veciños, cando teñen que reunirse con ustedes por cousas serias... Matías, vai, queres ir a... Onde che estamos dicindo? Onde Vamos a ver, se está dicindo? usted está me mandando cambiar de sitio, isto como funciona? Cala se sentaste ali. Voulle ter que... Cando te sentes, falas, despois, cando esteja no teu turno de palabra, despois falas. Voulle ter que dar a razón ao seu compañeiro, ao seu socio que lle chamou pequeno dictador aquí diante de todos. Mira, os veciños cando teñen que reunirse con ustedes por cousas serias, teñen que reunirse co grupo de goberno por separado, vale? Un día reúnense co PSOE e outro día reúnense co Bloque. E, evidentemente, uns botanlle a culpa aos outros e os outros botanlle a culpa aos uns. Isto parece a pataca caliente do Gran Prix. Sabedes cal é o programa do Gran Prix? A pataca caliente, que están a cambiarse a pataca a ver a quen lle estoupa. Pois isto parece eso. Eso nas cousas serias, claro, cada un polo seu lado. Pa tonterías e miniñadas como esta de cambiarme a min de sitio, pa iso entendense de maravilla. Vale. Hai que cambiar a Matías de sitio. Acuerdo cerrado ao momento. Por que non me veña usted, que xa me dixo, que este cambio é cousa súa, vale? Cando o portavoz... Mira, acabouse. Cando o portavoz do BNG... Oye, Matías. Non se pode falar? No, ahora mismo no. Como Queres me deixar falar a min? Vas para o teu sitio, onde se che dixo, e despois ali fala o que queiras. O problema que é que non estea sentado no medio dos do PP, xa non estou, mira, estou eu aquí e os do PP ali. Ves, xa non estou no medio deles. Se ese é o problema, xa non estou no medio. Antes estaba Tamara aquí e eu aquí estaba no medio, verdad? Antes estaba no medio, ahora xa non estou. Ahora están os do PP aí e eu aquí. Se queres, facemos ao revés, séntanse. Os do PP aquí e eu alá. E xa non estou no medio deles. Por qué? Usted, o candidato do Bloque, despois de 2 anos eu aquí sentado, nunha comisión informativa, pideulle a usted que me cambiara de sitio, que me mandara pa ali a min solo. Debe de ser que non lle gusta verme a cara, pero a mí gustame mirar pa usted cando falo. Pa usted e máis pa usted. É de educación mirarlle a cara á xente. E eu, se me sento ali, cando me teña que dirigir ao candidato do Bloque, teño que estar así. Así ou así. E eu non vou estar así. Eu vou mirar a cara a él e máis a usted. Vale? Entonces, se o problema é ese, que non podo estar no medio do PP, xa non estou. El mandalle cambiarme de sitio e usted obedece. Calquer día vámonos a topar con usted bailando a patacoxa no tombo do campo. E vamos a dicir, que faz, Luís? Ai, mandoume Manuel. Matías. Ai, se che mandou Manuel, nada, dalle, Segundo aviso. Miren, mandarme a min solo para o lado da lá é un intento de humillarme, de discriminarme ou de castigarme pola súa parte, non sei como chamalo xa, pero xa non é da súa, é dos 6. Dos 6, uns por facelo e outros por consentilo. Así que... Matías, non che volvo a avisar. Así que... Xa acabo. Así que, os nosos veciños, algúns deles aquí presentes, o que lle importa é o que aquí se debate. O que lle importa son as decisións que aquí se toman. E o que menos lle importa é onde se senta Matías. Se non, pregúntallo. Vale? Entonces, cando queiran, empezamos a falar do que hai que falar, que son os problemas que temos no pueblo. E as tonterías e miniñadas e pataletas po Parque do Regueiro.
Nada máis. Acabastes? Pois, si faz favor, Xa lle dixen que eu pa ali non vou a ir. pois... Non quero tomar a decisión de ter que botarche do pleno, Matías. Bóteme fora, si usted é o que lle falta. O sea, usted tomar medidas porque quere, non lle gusta o que falo, quéreme botar fora. Faja, usted está capacitado para botarme fora, bóteme. Matías, volvo a repetir. Xa lle dixen o que lle tiña que Pois vas decir. a ter que abandonar o pleno. Faja, usted o que tiña que facer. Pois, si faz favor, abandonar o pleno. Empezamos ca aprobación da ata da sesión anterior. Partido Popular ten a palabra. Eu, ante este ataque que se lle está facendo ao noso compañeiro, tamén quería comentar algo. Despois, Dispois, cando? cando acabemos a dación Sí, dime, a ver, cando? de decretos e demais. Seguro? Seguro, non te preocupes. Aprobación da ata anterior. En contra? Bloque Nacionalista Galego. A favor. Nós tamén a favor. Continuamos o segundo punto da orde do día. Dación de conta de decretos e resolucións de alcaldía. Partido Popular. Bloque. Dámonos por enterados. Terceiro punto da orde do día. Dación de contas de acordos adoptados por delegación do Pleno no do Concello. Partido Popular. Podo falar aquí ou só hai que O dicir? seguinte, unha vez de dar conta de todos estes puntos. Pero sobre o punto, tampouco podo falar. Ah, sí, home, pois o pregunto, sí. Dixo eu, non, é que aquí cambian as leyes según. Vale, vou empezar a ler o titular deste punto. Dación de conta de acordos adoptados por delegación do Pleno do Concello. Por si ao mellor os que nos están hoxe acompañando aquí no Pleno non saben, ao principio da legislatura o primeiro que fixéstedes foi quitarlle competencias ao Pleno. E agora resulta que nós aquí vimos a dar conta. A dar conta de que? Cando nós protestamos por quitarlle competencias ao Pleno, ustedes apuráronse a dicir que era para agilizar os trámites, que así era todo máis rápido, pero que non nos preocupáramos porque íbamos a estar enterados e informados de todo. Estamos informados de nada. Mira, traedes aquí unhas actuacións que máis ou menos suman 750.000 euros entre as que traedes aquí. E nós non sabemos absolutamente nada delas. Como van a quedar as calles, como van a ser esas reformas, vai a valer a pena reformar as casas dos profesores que están en ruínas ou é mellor, ou a mellor, facer un pabillón novo a un lado, quedando máis espacio por miniños e que sea máis aberto para poder poñer ali un comedor e facer outras actividades, todo iso non se contempla. Por qué? Porque aquí faise únicamente o que queredes vós e cando queredes vós. Non se está gravando pleno? Non se está gravando pleno? É que aquí ás veces falase da TVG que a manipulan, pero aquí manipular plenos, mi madriña. Vale. Non interesa. Non se está gravando pleno? É intermitente, ás veces vai, ás veces non. Continúa, Miguel. Estás gravando? Eu quero saber se se está Eu gravando mismo, pleno. non sei se está gravando, que non son o que leva Pois ides isto. ali e mirades. Estás mirando, pero sigue, Pois continúa. non sigo. Cando me respondades, ides a ter agora o que merecedes, O que buscades vos, ides a ter vos tamén esa ración. Miguel, non quita unha cousa que estea gravando, deixe de gravar, que se continúe co pleno. Non ten nada que ver unha cousa con outra. Aquí dixo señor veciños que os plenos iban a ser públicos e gravados, así que se non está Xa son funcionando, públicos. esperamos a que funcione e Xa grábense. son públicos. Vale, está gravando.
Continúa, Miguel, é unha cousiña, é dar conta, na máis. Ese despois en rogo se pregunta sobre o que estás Por eso te dicindo. pregunté se podía falar, dixésteme que sí. Veña. Dámonos por enterado. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Nós tamén. Continuamos co cuarto punto da orde do día, dación de conta da integración do concelleiro Manuel Otero Outeiral no grupo político do BNG, Partido Popular. Eu tamén quería dicir algo aquí, tampouco podo. Benvido, Manuel, e enhorabuena. Bloque Nacionalista Galego. Dámonos por enterados. Vale, continuamos ca punto número 5, recurso de reposición do voceiro do Grupo do Partido Popular de solicitude de declaración de nulidade dos acordos e da sesión do Pleno celebrada ao día 14 de marzo do 2025 na Casa do Concello da Illa de Arousa. Este é un recurso que se presentou por parte do Partido Popular sobre a declaración de nulidade dos acordos do anterior pleno. Bueno, hai informe de Secretaría onde xa informa de que correspondelle a competencia para convocar o pleno á alcaldía, a inadmisión do recurso de reposición contra a resolución do recurso actual contra a aprobación da prórroga do contrato de abastecemento de agua potable, xa que contra esa resolución do recurso non procede a interposición doutro novo recurso e procede a desestimar tamén o recurso de reposición. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, aquí retorcedes e estrujades todo canto queredes as normas e entendédelas como queredes e cando queredes. Moi breve, mira, sobre o plazo do noso recurso da agua, despois de preguntarlle 2 veces ao secretario, que nós entendemos que é o secretario de toda a corporación, díxosenos que estaba en plazo. E despois, sorprendentemente, deixou de estar en plazo. El sabrá por qué ou ustedes sabrán o por qué. Pero o importante non era o recurso. O importante era que o contrato, ou a renovación do contrato, servira para lle rebaixar as tarifas da agua aos veciños. Pero iso non quixeste desfacelo. En canto aos plazos, e ustedes cumplen os plazos? Ou os plazos son para nós solos? Porque a resposta ao recurso está en plazo. Está en plazo a resposta que nos dades ao recurso. Non sabedes? A mañán, o portavoz do bloque tachábanos de ignorantes por non saber, ou usted é ignorante ora por non saber se estaba en plazo ou non cando nos resposta. Vale. Tamén, nós fixemos 2 preguntas. O 19 de marzo, Miguel Paz, eu, como portavoz municipal do Partido Popular en representación do mismo, solicito ao señor alcalde o seguinte: que se nos indique cales foron os motivos que o levaron a tomar a decisión de suspender o pleno ordinario que se debería de haber celebrado o día 7 do presente mes de marzo. Isto foi o 19 de marzo. Hai resposta a isto? Sí, está en plazo. Usted pode preguntar ao secretario que ele responde a nós ás veces. Pero ese día fixemos outra. Pedimos que se nos notifique cal era o plazo máximo para editar e notificar a resolución dos recursos de reposición presentados á aprobación polo pleno da prórroga do contrato de abastecemento da auga potable. Tamén o 19 de marzo. Cantos días teñen para responder, señor secretario? Van 51 días hoxe. E a nós nadie nos respondeu nada. Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós creemos que a resposta está ben fundamentada e estamos a favor de que se rechace o recurso presentado porque, en fin, despois de presentar unha alegación contra un acordo dun pleno, despois de presentar un recurso fora de prazo, agora pretenden presentar un recurso contra un recurso, é dicir, improcedente, e ademais carecen de legitimidade para recurrir ningún dos acordos do anterior pleno porque non viñeron nin siquiera a él. Así que, nada máis que decir, sinceramente. Aquí, si se tomaran a simple molestia de ler os informes de Secretaría respondendo a cada un dos temas, pois ao mellor aforrábanos todo este debate. Creo que está bastante clara a argumentación, os fundamentos xurídicos, os feitos que se plantexan e a resposta que se dá. Só hai que tomarse a molestia de ler un pouco, nada máis.
O informe da Secretaría dio ben claro os motivos de por que o recurso non pode ir adiante. E lelos, acabo de ler as conclusións. A lei está ben explicadiña, está todo ben, pois, é que non hai moito máis que dicir, o informe é demoledor. Ten a palabra o Partido Popular. Non é demoledor, é de pena. Isto é de pena. Vamos a ver, aquí no pleno celebrado o 27 de julio do 2023 aprobouse por todos que os plenos foran o primeiro viernes de cada mes impar ás 5 da tarde. Vale. Pon tamén aquí que en algunha ocasión a celebración deses plenos tense retrasado. Pero tense retrasado cando hai unanimidade de todos e se nos pregunta a todos se é mellor cambiar o pleno ou se non porque algún non pode. Eu xa lle dixen en varias ocasións, en varias chamadas telefónicas, que por nós non había ningún problema en cambiar un pleno sempre cando se nos avisara de tempo. Verdad que lle dixen? Sí. Pero van 2 veces que usted nos chama 3 días antes para nos dicir que non hai pleno. É a usted que lle dixen que eso a nós afecta-nos familiarmente e laboralmente. Verdad que lle expliquín? É usted que me dixo. Díxome, xa sei que é unha putada, pero é o que hai. É o que hai. Eso foi o que me dixo usted. E a semana pasada veme con que se foi a luz. Foiche a luz, claro. É que, despois de 2 meses, estamos esperando hasta o último minuto, e o último minuto vais a luz, e sinto, e usted di, no, é que sinto moito, sabes? Pero tanto lle dá o noso traballo, que nós teñamos fillos, que teñamos que andar a modificar todo, que cambiar turnos de traballo, a ustedes dalles igual. Que máis lle dá? Eso sí, pero despois usted pode dicir eu prefiero que sea o jueves porque teño aí un asunto personal, verdad? Usted pensa que me pode dicir a min teño o viernes un asunto personal e prefiero que sea o viernes despois de que pase usted por onde pasa os meus asuntos laborales e os meus asuntos familiares? Cree que é normal que me diga eso? No. Cando algún de nós non pode ir ao pleno, e dixo moi sinceramente, porque xa lle dixen a usted, se calquera deles, calquera de vós ou calquera de nós, pois ten programado ir a un sitio de vacacións, aínda que sea onde faga falta ao médico ou de vacacións. A nós, se non lo di, unha semana antes, dinos, cambiámoslo pleno, non hai problema. Pero aquí estáse cambiando os plenos por joder, por fastidiar. Sí, por fastidiar. E a vos parecemos moi normal que nun pleno que van 12 puntos, que se cambiou do 7 ao 14 de marzo porque quixéstedes, entre os 12 puntos van os presupuestos de todo o ano, e por lei, claro, por lei pon 2 días antes hábiles alo menos. Pero sabes a que hora mandastedes o correo? Ás 21:04. Que pasa? Que se o mandaredes ás 23:59 tamén valía? Que temos que estar así co móvil a mirar a ver cando nos chega algo do ayuntamiento? Cal é o horario do ayuntamiento? Cal é o horario laboral? Saliste de borda aquí ás 9:04 para mandar isto? Sí, hai que estar pendientes nós a esa hora para ler isto. E despois poñedes que hai que agradecer aínda por riba que, a ver, esta documentación tamén está a disposición en formato papel na Secretaría Municipal. Que suerte! Fixéronos unhas fotocopias. Que ben! É que estaba desas 9 aquí para vilas buscar. Isto é cumplir a lei. Esta é a transparencia de que falades. Aquí non hai vergonza. Vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. Xa non sei nin en que punto estábamos. Silencio, por favor. Silencio. Sí, Manuel. A favor. Continuamos cos sexto punto do orde do día. Moción do Grupo Político do PSOE contra a instalación dunha macrocelulosa de Altri.
Altri é, ante todo, un proxecto político, un proxecto apadriñado pola Xunta de Galicia dende o primeiro momento. Como no seu día, a Xunta apadriñou o fracasado proxecto de PEMES. Unha evidencia máis da lamentable carencia de políticas industriais estratégicas por parte do Goberno galego para transformar a nosa economía en sintonía coas directrices que está a sinalar con claridade a Unión Europea e que recolle o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España. A estas alturas, Altri xa non ten moi pouco que ver co primeiro proxecto que o Consello da Xunta declarou estratégico o 29 de decembro de 2022 na que se nos presentaba unha moderna fábrica de fibras ecolóxicas e que ia xerar nada menos que 2.500 postos de traballo, o que acabou expoñéndose ao público en febreiro de 2024. É un proxecto BIS que consiste nunha macrocelulosa cunha pequena liña de téxtiles e na que a xeración de postos de traballo foi recortada a 500. Sen embargo, voces autorizadas falan de que só uns 250 traballos directos, en liña cos existentes na pasteira de Ance en Pontevedra. Diante da forte contestación social, a Xunta trabucouse e a Conselleira de Medio Ambiente acaba admitindo que estamos ante unha macrocelulosa e mesmo se atreve a dicir que ninguén bebe auga dos ríos e pásase por alto o evidente impacto que vai producir non só o río Ulla, senón a todo o sector pesqueiro e marisqueiro na ría da Arousa. A Xunta mesmo obvia o evidente impacto que a macrocelulosa vai ter no camiño de Santiago. A Declaración de Impacto Ambiental, publicada o 14 de marzo, era unha crónica dunha facaltruada administrativa anunciada. Os medios de comunicación nos revelaron xusto despois dos asinantes da DIA que estaba no seu posto en Comisión de Servicios. Pasará a consolidar a plaza como premio. E agora a mesma conselleira xa nos advirte que a declaración ambiental integrada chegará antes de verán. As mentiras son protagonistas de todo este proceso, seguen sen explicarse por que a macrocelulosa portuguesa, provinte dun país no que o solo industrial e a man de obra son máis baratos, opta por instalarse en Galicia. Segue sen explicarse por que o que era unha revolucionaria factoría de economía circular pasa para o sector téxtil se transforma súbitamente en macrocelulosa. Segue sen explicarse como a Xunta, que leva 15 anos afirmando que Ence non podía trasladarse da ría de Pontevedra porque non había ninguna localización alternativa medioambientalmente viable en toda Galicia, nos admita agora, a través da DIA de Altri, que se valora ata 6 posibles situacións ata elixir para as de Reis. A ousadía da Xunta pasa tamén por dirixirse de malos modos ao Goberno de España para exixir que aprobe unha subvención de 250 millóns de euros parcialmente a cargo do PERTE de descarbonización, cando resulta certamente dudoso que unha fábrica de celulosa poida cumprir cos requisitos ambientais para acceder aos fondos Next Generation da Unión Europea. Este aspecto compre lembrar que o secretario xeral do Partido Socialista en Pontevedra, David Regades, suxeriulle públicamente á Xunta en marzo de 2021 que valorase a oportunidade dos Next Generation para estudar o traslado de Ence e o pecho do ciclo do papel en Galicia sen resposta. Chama a atención que a Xunta non poña ni un euro de fondos propios para unha industria que pretende captar nada máis e nada menos que o 20% do investimento necesario de axudas públicas. Ao igual que chama poderosamente a atención que un proxecto industrial que, ao sumo, diante de todas estas consideracións, o Grupo Socialista somete a consideración no Pleno esta moción para que se adote o seguinte acordo. Dirixirse á Presidencia do Goberno de España, ao Ministerio de Industria e Turismo, ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico para expresar a oposición deste Concello á concesión de ningunha subvención pública estatal a Altri para a construción da pretendida macrocelulosa en Palas de Reis, dirixirse ás presidencias das 4 diputacións galegas para expresar a oposición ao proxecto de Altri, dirixirse á Presidencia da Xunta, á Consellería de Economía e Industria e á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que renuncien ao descarado apoio político ao proxecto de Altri e instalas a que poñan en marcha proxectos industriais do século XXI e, por tanto, transformadores para a economía galega en liña coas directrices que marca a Unión Europea e o Plan de Resiliencia e o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España.
Ten a palabra o Partido Popular, Nada que decir. Bloque Nacionalista Galego. Ben, eu creo que, bueno, a estas alturas pois é importante que, bueno, que expliquemos algunhas cousas, non? E seguramente pois este tema sea motivo de moitas das cousas que pasan, entre elas as que acontecen hoxe aquí. Ben, nos queremos destapar as mentiras do Partido Popular, de Altri e da Xunta de Galiza gobernada por Alfonso Rueda, Uno e Trino. A primeira mentira era que a planta de Altri prevé instalar en Palas de Rei é unha biofábrica de fibras téxtiles. Vale. Durante 3 anos, o Partido Popular, a Xunta e Altri estiveron enganando a toda Galiza, dando unha información falsa sobre o que ia producir a fábrica, a cantidade de produción, postos de traballo, etc. Nas primeiras informacións do 2020 falábase do proxecto de xestión sustentable dos bosques galegos e dun centro de produción de fibras téxtiles a partir da madeira, sen máis concreción. En outubro do 2021, cando anunciaron a selección de Altri como socio do proxecto, decían o seguinte: Altri, a construción de unha biounidade industrial con capacidade para producir anualmente cerca de 200.000 toneladas de pasta solúvel de fibras sustentáveis. En abril do 22, cerca de 200.000 toneladas de fibras téxtiles de base celulósica, arrancando inicialmente con a produción de aproximadamente 60.000 toneladas de liocel. En decembro do 22, declararon como proxecto industrial estratégico esta fábrica. E decían que estaba orientado á produción de fibras téxtiles coa previsión de acadar as 200.000 toneladas anuais de liocel. Agora imos ver cal é a realidade, non? Que se coñeceu, curiosamente, en marzo do 24, 2 semanas despois das eleccións, cando se fai público o proxecto e o estudio de impacto ambiental, cuxa previsión é producir 400.000 toneladas de pasta de celulosa soluble e 200.000 de fibras téxtiles. É dicir, a Xunta, o Partido Popular, estivo ocultando deliberadamente o que estaba promovendo e patrocinando, que o que estaba promovendo e patrocinando era unha macrocelulosa. Igual que estivo ocultando cales eran as dimensións xigantescas do proxecto. Igual que ocultaron o elevadísimo consumo de auga. E aínda teñen a desvergoña de decir que Altri vai mellorar a calidade de auga do encoro de Porto de Mouros. A segunda mentira do Partido Popular e da Xunta de Alfonso Rueda era que a biofábrica ia xerar 2.500 postos de traballo directos. A información da Xunta e de Altri referiuse durante os anos 21 e 23 a 2.500 postos de traballo directos, polo que estamos diante dun novo engano masivo. Santiago de Compostela, 29 de decembro de 2022, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou este xoves a declaración do proxecto de fibras téxtiles de Altri en Palas de Rei como proxecto industrial estratégico para Galicia. A iniciativa única en Europa enmarcada dentro do Polo para a Transformación de Galicia é a cuarta que alcanza esta consideración, orientada a facilitar a súa tramitación administrativa. Trátase, dicía el, dun proxecto innovador e ambicioso para producir liocel, un tecido de alta calidade, máis ecolóxico que as fibras artificiais e cada vez máis demandado pola industria téxtil de todo o mundo. Tamén se decía que ia contar cun investimento superior aos 800 millóns de euros, estímase que o centro xere 2.500 postos de traballo directos, e así, mentira tras mentira. Cando se fai público o proxecto industrial estratégico en marzo do 24, como xa dixemos despois das eleccións autonómicas... Non che quero cortar, Manuel, pero vai acabando, vale? Vale, pois resumo. Os 2.500 postos de traballo directos quedaron en 500. O informe do Consello da Cultura Galega de setembro do 24 fala dunha estimación máxima de 281 postos de traballo. Os motivos polos que esta industria non se instala en Portugal son sobradamente coñecidos por todos. Os incendios do 2017 en Portugal provocaron decenas de mortes, o que levou ao goberno portugués a decretar
e a paralización de novas plantacións de eucalipto. Eso foi o que motivou a Altri a instalarse aquí. Xa remato, alcalde, teña un pouco de paciencia, un minutiño nada máis. Outra das mentiras é que Altri non vai incrementar as plantacións de eucalipto, porque, bueno, din na Xunta que exportamos, claro, pero exportamos eucalipto á fábrica de Ence en Navia e tamén a Altri en Portugal, con o cal, se ese eucalipto deixa de ir destinado aí, non queda outra que plantar máis eucalipto. E, bueno, con respecto ao financiamento, pois, outro tanto do mesmo. Con respecto á declaración de impacto ambiental, a Xunta do Partido Popular oculta a documentación dos informes sectoriais e tamén a documentación achegada por Altri. Poderíamos estar falando aquí da desfeita que ten programada o Partido Popular e a Xunta de Galiza para este país e para este pobo en concreto. Mais nada, grazas, señor alcalde. Partido Popular ten a palabra. Sí. Leo aquí unha noticia que é cortiña, non me estendo tanto, que nós vimos a traballar, non vimos a facer política, pero a ver se alguén sabe de que partido era o alcalde que llegó a enviar unha carta a la dirección de Altri proponiendo que la fábrica se instalase en el polígono industrial de la localidad. No, era o de Ribadeo, era do Bloque. Non sei. Pero vamos ao importante. Todos que estamos aquí estamos en contra de Altri, non? Pois a favor deso. É que non hai moito máis que engadir. Que conste que tamén o das Pontes tamén o fixa do Partido Socialista, pero non ten nada que ver o que fajan do puente para fora do que fajamos nós aquí. Non ten nada que ver. Non ten nada que ver a decisión de cada alcalde que tome ala eles ca súa conciencia. Bloque Nacionalista Galego por alusións. Bueno, a oposición interveu dúas veces, eu creo que teño dereito tamén a intervir dúas veces. Se prestara un pouquiño de atención, escoitaría que vostedes estuveron mentindo desde o ano 2020 cando presentaron o proxecto, o Partido Popular. Se vostede non é do Partido Popular, non sei que fai aí. Ditaminamos o punto. Partido Popular. A favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Partido Socialista a favor. Continuamos co seguinte punto da orde do día. Mocións urxentes, hai algunha? Ninguna, pois continuamos co seguinte punto da orde do día. Rogos e preguntas, Partido Popular. Podo falar agora do tema de Matías? Vale. Xa son preguntas, xa tamén. A que se debe este cambio? Despois de casi 2 anos de legislatura, a que se debe este cambio? Mira, aquí temos o artículo 89 da legislación de régimen local. Por iso lle dixía antes que ustedes entenden cando queren e cando lle dajan. No artículo 89 pon: los miembros de la corporación tomarán asiento en el salón de sesiones unidos a su grupo. El orden de colocación de los grupos se determinará por el presidente, pero oídos los portavoces. Usted falou comigo? Falou co portavoz do Bloque? Falou co portavoz do Bloque? Sí, comigo non falou. Vale. Pois oídos los portavoces, teniendo preferencia el grupo formado por los miembros de la lista que hubiera obtenido mayor número de votos, que somos nós. En cualquier caso, la colocación de los miembros corporativos tenderá a facilitar la emisión y recuento de los votos. Como se fai un mellor recuento dos votos? Estando todos aquí que votamos xuntos na oposición ou cambiándonos? Explíqueme cal é o motivo, porque se usted non ten un motivo para cambiálo,
aquí vamos a ter problemas, porque isto xa se trata, ao meu entender, dun acoso e de intentar humillar a Matías. E se se intenta humillar a Matías, Matías é noso compañeiro, estáse humillando por omisión a todos nós. Entón, vamos a ter todos moitos problemas. Sigo. O primeiro ruego, que Matías, como concejal da oposición, volva a estar sentado cos concejales da oposición. Siguiente, vaya tomando nota porque temos un cacho, Por que está cerrado o parking? Despois, temos un badén ali ao principio da Aranxa que leva meses feito e non está señalizado. Os coches van botando por ali. E iso pode provocar accidentes. Outra, igual que fixeron ustedes nunha xunta de goberno de febreiro, actúen tamén de oficio a devolverlle os cartos aos negocios que lle corresponden, que lle cobraste desde máis. E aquí, os cartos que se teñen que devolver, teñense que devolver xa, que os cartos son dos veciños. Prometéstedes por activa e por pasiva, cando viñeron os propietarios das viviendas de uso turístico, que lle ibades a pagar o 2 de enero. E estamos a 8 de maio, e aínda non cobraron. Que máis? Vamos a ver. Decía usted, o alcalde, fai uns días na prensa, que en 2 anos non habíamos propuesto nada. E que quere que lle propoñamos? Levamos 2 anos pedindo que abrades os baños do Regueiro e non hai maneira. Pero pedimoslle máis cousas. Mira, pedimoslle poñer medidas de seguridade no Santo, porque estaría moi ben poder ir ao Santo e estar con seguridade ali arriba a mirar as vistas que hai tan bonitas desde ali. Tamén pedimos eliminar as barreras arquitectónicas das aseras. Tamén propuxemos unha limpieza periódica das playas. Tamén pedimos poñer a oficina de turismo no Vao, que non sabemos que pinta aquí detrás. Pedimos mellorar a señalización e as indicacións para que cando nos veñan visitar sepan a xente por onde ten que ir e por onde non. Tamén lle pedimos que a policía se dedicase máis nas horas punta a intentar fluir o tráfico para que non se causen tantos atascos e non só dedicarse a multar. Fixeron algo? Nada, non? Entón, para que traemos propuestas? Pero non fixeron nada, nin das nosas propuestas, nin das súas promesas electorales. Porque ás veces temos que preguntar algo tamén, Porque aquí cada 4 anos parece que todo volve a empezar, parece o mundo de Yupi, pero despois aquí non se fai nada. Vamos a ver. Pabellón. Vamos a ter pabellón antes de que acabe a legislatura, porque esta iba a ser a legislatura do pabellón. Empezou a obra, ainda non empezou. As viviendas sociales vanse a facer. Vanse a facer ahora no sitio novo, vanse a facer detrás do Pon do Sol, onde iban a ir as outras. E agora vamos aquí, ca súa área residencial. Todas estas normas e prohibicións que queren facer son legales. Hasta fai unhas semanas, pola torre só podían pasar os coches que vivían nesa zona. E estaba día sí, día non, a policía local ali. E non é verdad. Non minta porque me parou a min, Non pode dicir iso que me parou a min, E agora resulta que os máis de 3.800 vehículos que temos aquí censados xa podemos pasar pola torre. Está a torre, para que pasemos todos por ali. Os máis de 3.800 máis os autorizados. Tema das bicicletas. Fai 2 meses faltaba aí un detalle informático. Onde están as bicicletas?
Sabemos algo das bicicletas, vendémolas en Wallapop para quitarlle algo. De todo isto, do plan de mobilidade, usted non nos dixo absolutamente nada. Fomos enterando pola prensa. Non contaron con nós absolutamente para nada. Tuvo o detalle de mandarnos fai uns días un correo electrónico, o primeiro da legislatura. E resulta que o que nos preguntaba era se víamos ben ou se queríamos algún cambio sobre as zonas azules. Tamén podíanos preguntar se nos parece ben que os negocios teñan que andar a tomar matrículas, se nos parece ben que se poñan cámaras en todos os sitios, se nos parece ben que unha persona teña que andar a chamar á policía ou a cubrir un QR, a cubrir os datos para cando un queira ir cando teña unha visita. Porque todo iso como se vai a facer? Unha persona maior como vai a facer? Vai a estar a policía atento ás máis de 1000 personas que vivimos aí no Triángulo das Bermudas? Se non collen o teléfono, que pasa? Vimos despois a reclamar aquí todos. Porque aquí hai moitas interrogantes, pero moitísimas. Queremos tamén saber que tipo de contrato é unha copia do contrato que se fixo ca empresa que vai a levar todo isto. E despois, as cámaras que están controlando a zona da área secada e da Bousa, esas para que son? Porque aquí, non sei, van nascendo as cámaras como as setas. Outra cousa, como se pretende gestionar o autobús Lanzadera? Supoño que esta xente que pideu o turno de palabra terá outras cousas tamén para preguntar. Nós, de momento, acabando con isto. Non, unha cousiña. Un aclaramento que quero facer, que isto foi consultado con Secretaría. Os rogos e preguntas que están solicitados despois de que acabe o pleno e cando se poden pois facer. Por iso, os que fagan falta. Non teño ningún tipo de problema en atender en responder a todas as preguntas. Dime, Miguel. Ao acabar o pleno ou están incluídas no pleno? Non, eu polo que falín polo que me dicía aquí Secretaría, dime que non se poden incluir no pleno, que só poden incluirse na ata do pleno as dos concelleiros, logo que estamos... Pero son parte do pleno. Porque estamos aquí. Digo, porque despois, cando vos interesa, cortadelo o vídeo nas preguntas da xente. Mirade de deixalas poñer hoxe, vale? Vale, continúo. Aténdense aos rogos. Parking da Avenida Castelao está pechado porque non se chegou a un acordo cos propietarios, pero, bueno, hai unha parte que é do Concello que vamos a estudiar de abrila. Non vai ser tan grande como está ahora, pero vamos a intentar facelo. Vale. Vale, nada, digo... Eu que di o ROF, non, Daniel? Sí. No artículo 88 eu que di que a corporación pode establecer un turno de consultas por el público asistente sobre temas concretos de interés municipal unha vez acabado el pleno. Nada, unha vez levantada a sesión, é o que di. Pero, bueno, eso despois non hai ningún tipo de problema. Vamos a ver. Área residencial. Si son legales ou non son legales as cámaras, se non son... Primeiro, non son cámaras, son lectores de matrícula. Non está gravando continuamente, nin grava directamente. Fai fotos de coches que pasa, única exclusivamente. Segundo, xa que fala do Alto da Torre, me encanta que fale do Alto da Torre. Antes de estar as cámaras instaladas, os lectores de matrícula pasaban 1100 vehículos, ahora mesmo pasan 491. Algo creo que faría. Vemos... Tamén me parece, me encanta que tamén que me digan vostedes, tamén usted. O plan de mobilidade aprobouse no 2017.
17. Non estou inventando nada, estaba usted na corporación. Fixáronse mesas de participación ciudadana, na que casualidades de la vida, ademais vou volver a enseñar agora mesmo, Vai a mentir. No. Podo yo decir agora, cando atope o cacho. Unha das follas de asistencia aparecen dous concelleiros do Partido Popular o 24 de xuño do 2017 dentro desas mesas de participación. Na do 12 de julho xa vos aburristedes e xa non viñestedes. Hai fotos que o constatan, están aquí os dous concelleiros. Na ata na que se aprobou o PEMUS, sesión ordinaria do 13 de 7 do 2017, aprobouse o PEMUS, onde di o voceiro do grupo do Partido Popular, Juan José González Vázquez, indica que o seu grupo parece un proxecto interesante e moi importante para o noso pobo. Cando se comeza un proxecto como este, a xente sempre participa, pero co tempo van deixando. O grupo considera que debe ser os técnicos o que digan as accións a seguir. 13 de 7 do 17. Aprobouse o plan de mobilidade. Que casualidade que no plan de mobilidade, na súa página 41, salen todas as calles que están ahora mesmo en zona residencial. Oye, casualidades de la vida. Todas. Ribeira do Chazo, Cruceiro, Agro da Porta, Rúa Aldea, Intersección Regueiro, Congosta do Rico, Salga, Torre e demás. Continúo. Juan José non tes a palabra, no. Despois sí. Déixame acabar que non acabín. Seguinte, según ata do 3 do 5 do 2018. Aprobación de solicitude de subvención para o desenvolvemento do Plan de Mobilidade Urbana Sostible. Aprobado por unanimidade os presentes, entre eles o Partido Popular. E na que o voceiro do grupo do Partido Popular, Juan José González, sinala que están todos de acordo cando se aprobou o plan e que sería moi importante que se fixaran todas estas actuacións e que votarán a favor desta solicitude. Continúa. Alude ao cadro de porcentaxe de sinistralidade e que se esta subvención se concede prácticamente baixarán a cero, destacando que se trata dunha boa idea e agradece a exposición aclaratoria do señor alcalde no seu momento Carlos. Isto non é un invento que quitou nin o Partido Socialista, nin o Bloque, nin o equipo de goberno, nin nadie. É unha cousa que está aprobado por todos no 2017. E o que está facendo este alcalde é continuar ese plan de mobilidade aprobado por todos. As bicicletas no verán serán instaladas nos distintos puntos, probablemente antes. Zona Azul, pasouselle unha ordenanza que estamos traballando en ela para que vostedes, se queren aportar algo, aquí os estamos. Cámaras lectores de matrícula de área secada. Hai unha na entrada da área secada e outra na salida xunto a Igafa. Esas dúas cámaras o que van a controlar é as restriccións que vai haber no verán de estacionamento, sobre todo para autocaravanas e campers, porque estamos tendo moitísimos problemas en esa zona co tema da, diferentes, que fan as súas necesidades onde non teñen que facelas e demais. Esa é unha maneira de controlalas, de controlar ese tipo de vehículos porque se vai restringir o estacionamento en horario nocturno. Sin máis, contéstalle.
Nada, varias preguntas que escoitín aí sobre o proxecto dos 700.000 euros, eses que había, non se comentou nada, o desarrollo do proxecto do colegio, a AMPA non lle chega o que é o tema do comedor, así non lo fixo saber, que se está quedando pequeno, e había a proposta de ver as casas dos profesores, que ahora mismo o que fixo Educación foi dárnolas para poder tiralas abaixo. Bueno, pois consultado os técnicos, dixeron que era unha pena tirar esas casas abaixo cando se podían aproveitar para facer o comedor, outros usos que se van a ir dando pouco a pouco, cada comunidade escolar, con calquera persona que irá aportar cousas, que irán sumar aos proxectos. Os proxectos están arriba, no despacho, son públicos, calquera que queira velos están a disposición. Todos os proxectos deste Concello están a disposición de calquer persona pedindo cita ou como sea para poder velos. Non sei a cal é outro que se refire, pero tamén é un proxecto que, se é o novo do Naval, había un plazo moi corto para poder presentarse. Era un proxecto por concurrencia competitiva, polo tanto, os primeiros tiñan posibilidades, un mes para presentarse, e máis posibilidades de telo. Polo tanto, fixos o proxecto, valorouse por parte dos técnicos de Diputación, moi ben, porque, de feito, está da mitad para arriba, valorado, e agora está arriba para que non queira ver, e como todos os proxectos, sempre se poden ir tirando un pouquiño adecuando a mellor forma do que é o Concello. O tema do pabellón, seguimos traballando firmemente en que a mellor zona de momento sigue sendo a área deportiva que está arriba, seguimos traballando cos veciños deste pobo para intentar conseguir os terrenos da mellor forma posible, sin que sea sangrante para nadie, e seguimos traballando, falando. Ahora, si vamos a ter o pabellón, ojalá. Ese é o que se prometeu en campaña, de que vamos a intentar conseguilos, primeiro os terrenos, que é o necesario, e despois seguiremos intentando patelos e ojalá pudéramos disfrutalos. Estaríamos encantados, non os 6, vos os 5, os que están aquí e os que están fora. Por traballo non vai a ser, eso non me cabe menor duda. Non sei se había algún máis, pero, bueno, en principio eses son os que un pouco máis me tocaban nas miñas concejalías, e así como estamos traballando nese, seguimos traballando con todos os clubs, traballouse en todos, piragüismo, pista de baloncesto, colegio escolar, campo de fútbol, da Bouza, de Testos, pequenos arreglos na pista de tenis, faltan outros, e seguiránse traballando por conseguir todo o que este pobo se merece. Non me cabe a menor duda dos que estamos aquí deste lado, os que estades nos deses, estades, e os que estades aí tamén, supoño que tamén traballades no mismo, e vamos a seguir traballando polos que estades aí, polos que estamos aquí e polos que están aí. Manuel, pois nada, sin máis puntos na orde do día, Quedou atrás. Queda... Espera, Juan. Espera. Espera, tranquilo. Juan, faime caso. Vas a falar agora, tranquilo, deixa acabar a Miguel. Tranquilo. Juan, tranquilo, despois falas. Sigue, Miguel. Badén de Aransa. A Badén de Aransa queda, despois os ruegos que fixemos. Sí, o Badén de Aransa, pois, eu xa o solicitamos. Xa estuve en varias veces xa co encargado de obras comentándoyo, pero entre uns días que quixeron ir empezou a chover, outros días que quixeron ir empezou a chover. Sí, seino, porque además paso por ali todos os días me acorda, pero eso, intentamos facelo o máis rápido posible. Vale, sin máis puntos... Si, non, ainda queda tamén. Que quedou, a ver? Temos os baños do Regueiro, ainda non explicastes por que cambias a Matías de sitio.
os baños de Regueiro era un rogo, recóllese o rogo, e o de Matías era outro rogo, recollese o rogo e estudiarémolo. Non, non é un rogo. É un rogo. No, como é un rogo? É un rogo, Miguel. Cal é o motivo, despois de 2 anos de legislatura, de cambio do sitio de Matías? Iso é un rogo. É unha pregunta. É un rogo. No. Continuamos. Se máis puntos na orde do día, damos por Pero vamos a ver, inventamos as normas pleno. aquí. Inventamos as Se hai algunha pregunta, Luís, non podemos inventar as normas, Vamos a ver, cal é o motivo despois de casi 2 anos de legislatura do cambio de sitio de Matías? Iso é un ruego, é unha pregunta. Pero vamos a ver. comunicouse por escrito a principios do ano 2025, creo, cousa así. Pero non me está 25. respondendo a pregunta, pero cal é o motivo? Isto é moi fácil. Que sí, É moi fácil. O motivo é moi fácil. Non pertenece ao grupo do Partido Popular. É o non escrito. Pois como non escrito no seu momento, aquí sempre houve algunha vez algún escrito, non escrito, estaban nese lado. Punto. Aquí está, cando había independientes pola illa, era non escrita, estaba aí. Si máis puntos do orde do día, É levantamos unha vergonza que se a faja sesión. iso. E non me esperaba isto de ti. E agora, os rogos e preguntas, hai dúas por escrito. Juan, xa que te levantas, non te vou facer sentar. Di. Juan, o teu momento de concejal neste concello xa pasou. Eu xa sei que estás nervioso cas palabras que acabo de dicir. Eu xa o sei. Pero é o que sale na... Mira, perdona. É o que sale no couso. Perdona, mira. Juan, pero ti estás vendo que... A ver, estamos nun pleno, isto non é a Plaza de Abastos, Pois aquí vamos a ver. Está claro unha cousa, á vista deso. É dicir, queda claro que calquera que se meta en este mundo pois está sujeto a uns análisis que se fajan fora de contexto. É dicir, xa non é só iso. A miña familia, bueno, a última hora, un morreume, outro queredelo matar, e outro tal, e a mí tamén agora. Pero, bueno, eso nada. Pero agora vouche dicir con respeto ao que é. Por que? Porque a mí eso parece unha persecución total. Mira, eu dixo, cando foi do Plan de Mobilidade Urbana Sostible, aquí a este pleno, e cos concejales do Partido Popular, que o dixo tamén polo respeto dos que estuveron e dos que seguiron, o alcalde fixo unha proposta, que o alcalde era Carlos Iglesias. Entón, a proposta era que había que facer un plan de mobilidade urbana sostible, porque na Arousa necesitaba facer algo. Evidentemente, nós dixemos, pois, aprobámoslo. E, pois, que me queiran oír, de verdad, sin máis documentación. Se un é creíble, ao final, meus ojos dixía que o quería a verdade, veselle na cara. Eu non sei se me ve na cara, pero eu dixo a verdade. Entón, todos apostamos por facer algo e aprobar un plan de mobilidade urbana sostible para Arousa, porque polas características que ten, esa foi a voluntad nosa. Despois veuse con que para elaborar ese plan necesitábamos unha axuda que a Arousa non tiñamos. E se podíamos conseguir unha subvención de 600.000 euros, pois tamén demos de acordo.
Despois dixeron que iba a ser un plan no que había participativo, íbamos a participar todos e todo eso. Oiga, e tamén con esa voluntad de acuerdo, nós nos puxemos de acuerdo. As diferencias empezaron a vir cando se empezaron a acometer os proxectos, porque pasaba, non sei se pasa agora, eso non vou a xuzgar eu, pero dixíase que a veces os proxectos están ao alcance de todos xa, pero é que ao mellor en aquel momento había algúns proxectos que o grupo de goberno facía e que a nós non nos chegaban, e cando nos chegaban queixábamos, e sempre nos queixamos, era a medida Castelao, queixámonos. E queixámonos cando logo hubo un parón con isto do COVID, que non se empezaron a ejecutar proxectos, pero podedesmo creer, non votamos ningún plan con uns proxectos realizables diante. Votamos a voluntad de un pueblo, dunha xente, dunha corporación de facer algo. Algo que incluso se está ejecutando ahora. Ti crees que eu botín pola das cámaras, Luís? É que ao final, a lectura que ti estás facendo, parece que me estás poñendo a mí como responsable de todo o que se está ejecutando. Aquí non somos responsables, aquí somos responsables todos. Non é así. É moi fácil, mira. Porque mira, é moi fácil. Luís, con todo respeto, mira. Eu con todo respeto. Juan, eu con todo respeto. Xa, pero mira, de cando... Vai aquí, no acordo. Sí, bien. Diseño de itinerarios seguros para bicicletas, acondicionamiento de ciclabilidade de calle, construcción de carril bici. Votastes por estos. Mochales, tamén estaba aí, e despois Laura. Nós non tivemos problema con ningún, nin con Carlos, nin con Laura, nin con Mochales. 64 páginas do PEMUS. Vamos aquí entre todos de... Juan, 64 páginas do PEMUS, na que fala de calles residenciales. Pero... Aprobaste delo en pleno. No, ahora non aprobaste en pleno. Nin agora, nin antes. Eu dou a miña explicación. 27 de junio do 2017. Eso, mira. Mesas de participación ciudadana para a elaboración do PEMUS. Dous concejales que non están ahora mesmo na corporación, non teño por que nombralos, pero están aquí, que tamén foron a isto e aportarían o seu. Pois que ao mellor foron á reunión, pero mira, pero que a ver, eso distorsionase a realidade. Non hai nada que distorsionar. O mapa está ben clariño, está moi claro. Sí, a mí eso non me importa. Moi claro. Eu dixo xa ti. Agora non importa. Claro, antes non pasaba nada, agora sí. No, ti tamén estabas aquí, sabes? E votín a favor, lógicamente. Pero sabes que o que dixo eu é tal cual. E cando se empezaron a ejecutar os proxectos, tanto David como eu, dixemos, no, isto no, e dixíamos un a remolque do outro. E o propio concejal do bloque dixía, oiga, en casi todos os lados, e a xente que estaba aquí hasta dixía, coño, eu estou de acordo co Partido Popular, eu estou de acordo co Partido Popular. Era así seguido, aparte do que dixía él. Porque é que non se cumpleu un plan de mobilidade urbana sostible que era, digamos, ca esencia, ca que nasceu, destinado ao que iba, con consenso, con aquel, non con un Cristo que se faja facendo un de motu propio que queira facer, non. Aí dio moi ben. O espírito do plan de mobilidade é ese, prosiguido a rajatabla, ainda que eu me hubiera equivocado, que non me equivoquei, pero botame a culpa a mí, non importa. Pero ti faino co espírito do que nasceu, consensuado, reúna a xente, pregúntalle, por lo menos, gíate ti polo papel. Si pensas que eu non me gíate ti por ese. Hai dúas palabras, dúas... É moi mal justo extrapolar cousas agora a sacar, porque ao final sacanse de contexto, A historia... Juan, isto de contexto non se pode quitar porque é ben claro, é o que dixestes. As certezas hai que dixilas, porque despois convirtense en historia. É con xente que teña a facilidade e a fragilidade de memoria que testín, que hoxe dixo unha cousa, hai máis xente que quere falar. Si daquela quedaba hasta dormir co móvil aí, joder, que non vías nada. Non te poñas nervioso, Juan, non te poñas nervioso. Hai dúas preguntas por escrito. Hai dúas preguntas por escrito. Hai dúas preguntas por escrito e despois continuamos cas outras. Almudena, xa que che vexo, e foi a que levantaste a man antes. Sí. Xa, pero eu que dicía antes o... Como? Claro, pero dentro do pleno
Eu tamén o entendí hasta que o secretario me dixo que non. Eu tamén o entendí hasta que o secretario me dixo que non. Pero bueno, nada, é o mismo, mas se che... A ver, Almudena, no seu momento... Sí, sí, pero vou explicar agora. No 99, vou máis rimar a Rossi. 99, 2007, fun concejal neste concello e tuvemos exactamente o mismo problema cando se pecharon as playas. A miña casa chegou xente, a miña non, perdón, a miña sogra, estando a comer, petaron a porta, que lle pasaba si morría o seu home cando estaba nun tema de chiringo porque non pasaba por ali.
eu creo que ahora mismo, si volvemos a facer o que había no 98 na illa, de doble carril por todas as playas, eu creo que eses mismos que antes protestaban nos montarían o Cristo que nos montan ahora. É un proxecto que está empezando, que podemos velo, podemos ir vendo, non está en vigor hasta o 2015. Eu creo que nos apuramos demasiado a alterar todo o tema. Bueno, creo que nos apuramos, non sei, non levo eu. Creo que nos apuramos demasiado a alterarnos. Hai máis discusións, podese falar 50.000 cousas, pasou o mismo ca Plaza do Regueiro, era un quinteiro, era un non sei que, era un non sei que máis, pasou o mismo con Amal, hai errores, fijo que hai errores, pero calquera das obras que se fixo, fijo que están moitísimo mellor que como estaban antes. No Naval non iba a dar volta autobús, era un carril solo, non sei que máis iba a pasar, iba a cair o mundo. No, refiérome a... Creo que Castel... Eu creo que está ben. Que está ben refiérame ao de ter un sentido. Eu creo que está ben. Son opinións. Perdona, vos si, no, eu collina así, Zule. Eu collina así, o sea... Ora, se me preguntas a min, que me estás preguntando a min, sí, todos temos que vir polos outros camiños, todos temos que ir polos... É que ao final somos todos os que temos que ir polo outro camiño, o sea, non se manda a nadie obligatoriamente, somos todos. 1000 coches, 1000 coches toda a semana, todos os viernes, 1000 coches. Zule. No. Vivo ali e a mitad deles están perdidos. Vivo ali e a mitad deles están perdidos. Ti crees que unha caravana meteríase pola torre? Zule, xo dixen antes, no alto da torre, antes de meter os lectores de matrícula, pasaban 1100 coches todos os días. Ahora mismo pasan 491. Que é deso que se trata? Está feito. Chegou hoxe ademais, por certo. A ver, hai outra palabra pedida que é de Marcial neste caso. Marcial, e despois...
Marcial, de onde quitaste ese dato? Porque non é certo. Non é certo o que acabas de dicir. Marcial, ahora falo eu. Non é certo o que acabas de dicir. Neste Concello está presupuestado todos os anos 100.000 euros en multas. Estea cámaras ou non estean cámaras? Lectores de matrícula. Sempre, máis ou menos anda a recaudación aí. Non son 10.000 euros. Si queres seguir metendo bulos, o problema é que estades metendo bulos donde non os hai. Donde non os hai. Mira, eu teño moi fácil. Poñemos pivotes. Eso chámelle peatonalizar. Eu creo que, e ademais, vos, nese cacho, porque había antes, eu recordo vos que había unha pedra ali, ademais, onde estaba antes a floristería a Tosca, había unha pedra, estuvo moito tempo unha pedra, para que os establecementos hosteleros que estaban na zona... Pois ahora mesmo que se pretende iso, que pasen os mínimos... Marcial, ahora mismo vais a pasar menos coches dos que están pasando ahora mismo. Non che van pasar os mismos. Volvo a decir, o alto da torre baixou a mitad. No, a ver, Marcial, se vas a calquera ciudad, eu levo a calquera ciudad, eu levo a Salamanca mañán, levo a Villa García mañán, levo a Vilanova, e téndelo aí. Tránsito. Pero é que xa está señalizado aquí arriba a propósito. Deixoche cabrear o que queiras. Deixoche... É máis, enténdoche que este cabreado. Ora, se mo faz diante non me gusta, que queres que che diga? Pero nada máis, tampouco fago nada máis. Mira, pertenezo a esa agrupación e non entendo a nota. Son da Arousa, non teño que pasar ninguna matrícula. Os da Arousa non teñen que pasar a matrícula. Pero os da Arousa non pasan a matrícula. Son os de fora. Estamos falando. Estou dicindo, vino xa mañán. E non entendía a nota, porque, claro, cantos veciños, o sea, canta xente de fora ten a agrupación, non sei canta xente de fora ten, pero serán os únicos que non poidan pasar. Pero a agrupación deben dir os socios, non? A agrupación van os socios, non? E os repartidores, bueno, quen vaya. Os socios, a maior parte deles, non quero dicir todos porque non sei, son veciños do pueblo, por lo tanto... Vale, teñen veciños de fora. No, perdón. Non me estáis entendendo. Estou falando do caso de Almudena que dicía ahora, a agrupación.
Claro que sí, pero digo, pero serán 4, veciños, serán 4. Pero esas... Pero eu digo, non entendo a nota, porque será... Ai, non te escoito. Sí. A ver, vamos a facelo por orden. Había outra persona? A ver, non tes que dar datos ningún. Non tes que dar datos ningún. Solo tes que dar o número de matrícula. No. Bueno, a ti que che dixo o policía local o que lle dá a gana. Estou che dicindo o que lle dá a gana. Solo fai falta a matrícula e o día que pasou, nada máis. Hai outra persona aquí que leva moito tempo esperando. Hai un Excel onde se vai a dar o día, onde hai que apuntar o día e a matrícula. Nada máis. Nada máis.
Si fago unha... Vamos a ver, si fago zona peatonal, os teus clientes non poden pasar directamente. Si o fago peatonal, os teus clientes non poden pasar. Si o fago peatonal, os teus clientes non van poder pasar ao teu negocio. Non, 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 non van a ter acceso. A ver, eu creo que non hai unha cousa ben clara, hai unha cousa que non está clara. O que é unha zona residencial é unha zona peatonal. Non ten nada que ver unha cousa ca outra.